Vamos a empezar unha ponencia que creo que en moitos casos será un pouco reiterativa co que acaba de contar, que nos acaban de contar Alba e Natalia, pero que intentaremos centrar máis polo miúdo no caso de Galicia. O obxectivo fundamental da ponencia é analizar as reformas e transformacións recentes das políticas públicas de igualdade de xénero en Galicia no contexto da crise actual e dos cambios de corpolítica que se teñen producido nos últimos anos. Esta pregunta facíamos nun artigo que publicamos no 2011, onde a análise que facíamos das políticas recorridas era un análisis moi positivo, porque nesta evolución notábase que a partir do 2005 co bipartito a situación de Galicia con respecto a outras comunidades autónomas tivera un avance moi significativo, sobre todo no que se refire á adopción da última das estrategias dentro das políticas de igualdade, que é o mainstreaming de xénero, é dicir, a transversalidade de xénero, a incorporación da perspectiva de xénero ás distintas políticas. Nos explicábamos esa evolución en un factor importante que tiña que ver coa cor política, pero non só coa cor política de esquerda, sino con un factor que se deu nese momento, que dende medios de comunicación ou desde distintos sectores se veu como bastante negativo, pero que nos creemos que para as políticas de xénero foi fundamental, que é que houvese un goberno de coalición que tiña repartidas distintas áreas, e que de dous partidos onde a política de igualdade era pois o seu buque insignia. Entón, eso fixo que entre os dous partidos, dentro das políticas de igualdade, competisen por levar a cabo nas súas distintas consellerías políticas de igualdade. Eso fixo que en ese período as políticas de igualdade avanzaran de maneira importante. Nese artigo, cando publicamos no 2011, se tivera producido o cambio de goberno, nos preguntábamos se eso estaba ou non consolidado, e creemos que este é o momento, despois de xa unha legislatura e algúns anos de Partido Popular e coa crise económica encima, podíamos preguntarnos esa ralentización que veíamos neses primeiros anos se estaba producindo ou non. As preguntas que vamos a contestar é que tipos de actuacións en materia de igualdade se teñen levado a cambio, os cambios interorganizativos e as novas institucións que se crean coa incorporación da perspectiva de xénero no nivel de goberno autonómico, se pode falar dunha madurez ou consolidación das políticas de igualdade, un pouco no sentido que planteaba Alba ahora, que se creía que estaban consolidadas, ou podíamos decir se estaban consolidadas ou non. Outra pregunta máis xeral é se pode falar de procesos de desinstitucionalización ou de involución das políticas de igualdade. É a mesma pregunta que nos podemos facer co estado de benestar en xeral, é dicir, se pode, hai uns mínimos que non debemos pasar. Como decía Luis Villares onte, o estado de benestar é algo histórico que pode desaparecer, pois o mesmo coas políticas de igualdade. Poden desaparecer da senda política as políticas de igualdade, ou hai un mínimo que hai que cumplir, ou se están mantendo en Galicia. É unha reflexión máis xeral. Por último, se ten influído a cor política nos cambios en evolución, ou é un aspecto que ten que ver máis con cuestión de recursos. Non é que se deixe de facer política de igualdade, senón que se está recortando en todo, e tamén se recorta en políticas de igualdade. Bueno, con respecto ás políticas de igualdade en Galicia, o que vou intentar o que vamos a intentar é comparar o que pasou hasta o 2010 e os cambios máis significativos, o que está pasando despois do 2010, despois do cambio do goberno.
Hai moitos datos na pantalla, pero non vou a analizar todos, porque senón isto me leva máis de 20 minutos, entón vou a atender as principais fitos, os aspectos que queremos subliñar. Con respecto aos organismos de igualdade, na época do bipartito, fora importante a creación da Secretaría Xeral de Igualdade, desde o punto de vista das políticas públicas de igualdade, mantendo esa estrategia dual, é dicir, manter organismos encargados únicamente especificamente de levar a cabo políticas de igualdade con outros organismos dentro da estrutura do Estado que intenten, a partir de aí, unha introducción transversal da política. Entón, nese caso, que o organismo de igualdade o SEGAI pasara a presidencia ou a vicepresidencia nese momento e que se creara o Servicio Galego de Igualdade ou a Secretaría Xeral de Igualdade foi visto como un paso importante. Cando chega ao Partido Popular, o que fai é eliminar o Servicio Galego de Igualdade tal e como avanzou Alba dende as políticas públicas de igualdade. Eso se contempla como un paso atrás e como unha aproveitamento do mainstreaming, da estrategia do mainstreaming, que é o argumento de como o que hai que introducir é a transversalidade, xa non son importantes este tipo de organismos, porque a política de igualdade ten que estar en todos os ámbitos, entón se poden eliminar este tipo de organismos. Un pouco se utiliza o aspecto da racionalización. Dende o punto de vista das políticas de igualdade, das políticas públicas de igualdade, a literatura das políticas públicas de igualdade será como un dos problemas do mainstreaming, é dicir, a utilización do mainstreaming para eliminar todo aquilo que se tiña feito con políticas específicas de igualdade e que quedara difuminado o que é a política sectorial concreta. Con respecto a ferramenta que se utiliza para levar a cabo os planes de igualdade ou as políticas de igualdade, o fundamental son os planes de igualdade. Houve un paso cualitativo o goberno galego dende que se pon en marcha o SEGAI, saca o PP no 89, leva aprobando planes de igualdade de maneira sistemática, pero co bipartito se aproba o que é o quinto plan de goberno do goberno galego para a igualdade entre homes e mulleres, que supón un avance con respecto aos planes anteriores. Primeiro, introducía o título en que era un plan para homes e mulleres, eso é importante, e, en segundo lugar, foi un plan que foi aprobado por primeira vez polo goberno galego, no Consello do Goberno, e non polo pleno do SEGAI. Na actualidade se ten aprobado un plan, hai un sexto plan para a igualdade entre mulleres e homes, que aí podemos ver que non houbo, logo Marta afundará un pouco máis no que son as temáticas, pero que sigue unha estrategia do mainstreaming, incorpora a homes e mulleres e tamén foi aprobado polo goberno galego. Houbo planes sectoriais que se aprobaron no bipartito que non se teñen reproducido esa aprobación de planes sectoriais nos gobernos actuais. Refírome ao Plan de Fomento da Corresponsabilidade, o Plan para a Salud Integral das Mulleres e o Plan Galego de Muller e Ciencia. Ese tipo de estrategia de aprobar planes sectoriales de igualdade en sectores, eso non se ten producido, e despois o que se constata no 2005 é toda a aprobación da normativa de igualdade, en concreto en galego, en Galicia, tanto a Lei 2 do 2007 do Traballo en Igualdade das Mulleres en Galicia e a Lei 11/2007 galega para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero, que, como veremos máis adiante, son dúas leis que van a crear todo o que é a organización do mainstreaming ou instituciones e organismos encargados de poñer en práctica a transversalidade. Na actualidade, a lei que se ten aprobado, esa lei que xa comentou en profundidade Alba, que é a Lei 5/2010 do 23 de xuño, pola que se establece e regula unha red de apoio á muller embarazada. O mainstreaming como estrategia se adoptou xa no 2002 en certos planes de igualdade, e o sexto plan de igualdade galego sigue apostando polo mainstreaming como estrategia nas políticas de igualdade. Se teñen creado tamén ferramentas importantes para levar a cabo
o mainstreaming de xénero, se desenvolven os informes de impacto de xénero de cada unha das leis, se garante a formación en xénero dos funcionarios e das funcionarias para acceder a postos ou para desenvolvemento de certos postos, e as estatísticas son ferramentas fundamentais para que se podan facer políticas de igualdade. As estatísticas, a lei de estatística contempla que teñen que estar contempladas con variable xénero. A diferencia fundamental despois do 2010 é que ese mandato faise obligatorio. Hasta o 2010 non era obligatorio, e despois do 2010 faise obligatorio, pero faise obligatorio porque se refiren ás leis aprobadas no 2007. É dicir, esas leis fan obligatorio que as estatísticas teñan que recollerse con perspectiva de xénero, e o único que fan as leis de estadística, os planes de estadística, é recoller o mandato que veñen introducidos nesas leis. Esta tabla quizáis é o máis importante. Un minuto para as dúas ou para min? Vale. É a tabla máis importante que ten que ver coa creación dos instrumentos da igualdade. Vale? Como vedes aí no 2010, que todas esas leis que vimos crean distintos observatorios, distintas unidades en distintas consellerías para introducir a perspectiva de xénero, e ao principio, cando abordamos o tema, parecía que eso realmente supuxera un parón importante. Non se fixo desa maneira. De feito, no último ano, sobre todo no 2012 e no 2013, se desenvolveron todos esos mecanismos organizativos que estaban simplemente na lei, pero non estaban desenvolvidos. No último ano se desenvolveron estes distintos organismos. Bueno, cando se publique veredes cales son, algunhas persoas das que estades aquí seguramente sabedes cales son. Se desenvolveron estes organismos. Eu faría unha salvedade. Había dúas leis que creaban, era a Lei de Violencia de Xénero e a Lei do Traballo en Igualdade. A Lei de Traballo en Igualdade, non quero ser moi tasante, pero eu creo que está morta. Así, o que se establecía aí, sí que a mesma unidade de igualdade se transformou por outra lei ou por outro decreto lei, o que elimina o SEGAI tamén elimina a unidade de igualdade en traballo na Consellería de Traballo, e todo aí desenvolvido, os bancos do tempo, a todas as medidas de conciliación a nivel local, todo eso se eliminou. O que se está desenvolvendo é o que establecía a lei de violencia de xénero, a Lei Galega de Violencia de Xénero, que establecía moitas cousas que non tiñan solamente que ver con violencia de xénero. E iso é o que se desenvolveu. Entón, podemos decir que hai unha paralización. Analizando este aspecto máis organizativo, máis interorganizativo das políticas de igualdade, pois non, sigue habendo, están institucionalizadas e se siguen desenvolvendo, sobre todo polo apoio que teñen nas leis, se siguen desenvolvendo, pero o que se nota claramente é que hai unha ralentización moi importante, é dicir, do 2005 ao 2010 o avance foi importantísimo, e neste momento se están facendo as cousas de maneira moi lenta. Bueno, pero as leis que analizamos que xa non nos dá tempo. Conectando xa máis seriamente un pouco esta presentación conxunta, pero sí que tendo un pouco en conta as fotografías que vos foron propoñendo e expresando tanto coa ponencia anterior como este recorrido que fixemos tanto Tita e máis eu para o caso galego, creo que está bastante ben estructurada hoxe esta mañá a presentación. Marga fixo unha lectura moi interesante e amplia sobre ese horizonte global do cambio, digamos, do adelgazamento do estado de benestar e das políticas de igualdade. Despois Natalia e Alba en esa pregunta que tamén nos facemos nos ver si realmente a crise e os aspectos que teñen que ver co partido político son dúas variables de interés para explicar, e logo si eso todo pois tamén ten unha concreción ou que marco, digamos, explicativo pode ser aplicado para o caso galego. Bueno,
así me vou a liar e está claro que me vou ir de tempo. Para intentar decir solo dúas cousas e deixar un poquinho para o debate, nesta primeira reflexión que facíamos Tita e máis eu, efectivamente pensábamos ou adiantábamos unha especie de SOS de retraimento como mínimo de risco de desinstitucionalización ou de involución, non? E tivemos que matizar eso e ao mesmo tempo facer a reflexión positiva, o fío do debate que estamos tendo estes días cos colegas máis no ámbito xurídico de que as leis importan tamén e que as leis permiten ter un compromiso máis incisivo respecto a algúns logros, en este caso de materia de igualdade, que estamos vendo que permanecen, por exemplo, en todo o que ten que ver co análise, digamos, de impacto de xénero das leis, pois observamos nesa búsqueda de ver o impacto que ten no conxunto das leis hasta 2013 que moitos dos elementos permanecen. Eu diría coa salvedade crítica tamén de que permanecen os máis suaves, ou digamos os aspectos máis que teñen que ver con se recomenda sobre todo temas de representación paritaria, de conformación de comisións e de outros aspectos que teñen que ver con temas de violencia. Pero tal vez, se queres adiantar aí, tal vez o que é de interés novamente, e aí casi como un discurso paralelo o que plantexou Alba, é que as axendas de xénero con gobernos conservadores, e en este caso a axenda de xénero en Galicia co cambio de goberno, importa a ideoloxía, é dicir, hai unha reorientación estratégica clara en moitos dos obxectivos e contidos da igualdade, ata o punto que eu levo unha temporada, sobre todo no grupo de xénero, insistindo en facernos a pregunta de cal son as líneas vermellas do que vamos a considerar igualdade de xénero, na medida en que teño a sensación de que hai unha colonización interesada e indisimulada de falar de igualdade de xénero con políticas que, desde o meu punto de vista, xa non é que non sexan transformativas, é que non son feministas e, polo tanto, moitas veces perpetúan esas diferencias, esos estereotipos que nos levan a escenarios que as políticas máis recentes, polo menos en Galicia, trataban de cambiar. Entón, eu estou na reflexión necesaria e importante, crítica, de se este estiramento conceptual do concepto de igualdade nos está levando a unha disolución dos principios básicos do que significa a igualdade de xénero e se necesitamos reaccionar a eso en términos de un pouco de un xuicio sobre todo discursivo, tamén nos preámbulos e nas explicacións, na justificación de motivos nas leis que teñen que ver con estos cambios claros. E entón, sin liarme, o sexto plan galego para a igualdade entre mulleres e homes, a Lei 5/2010 que se establece e regula unha rede de apoio á maternidade, a Lei 7/2010 de supresión do SEGAI e a Lei 3/2011 de apoio á familia, son elementos dun puzzle que globalmente nos están escenificando unha vontade política diferente e unha construción social que non estaba posta na senda e na mesa política das políticas de xénero nos últimos anos. O sexto plan, así moi xenéricamente, o sexto plan de igualdade continúa en términos metodolóxicos as líneas trazadas por o quinto plan, é dicir, que todas as consellerías da Xunta de Galicia participan e, polo tanto, ese compromiso co mainstreaming é claro, pero como anécdota, o sexto plan en ningún momento utiliza o concepto feminista ou a palabra feminista ao longo de todo o documento. Comparei o quinto e o sexto e realmente o quinto utiliza para asociacións de mulleres feministas, de grupos, para conceptos. Non utiliza o concepto de estructura patriarcal, tampouco, non aparece. E, sobre todo, na exposición dá má sensación de que hai unha moderación discursiva sobre o sentido do plan, que continuar e preservar un contexto favorable aos novos logros na igualdade. Hai como unha especie de neutralidade ou, digamos, de avance soft, ou digamos, de reconfiguración.
Non vou engadir, porque non teño tempo, por suposto, a Lei 5/2010 é claramente unha lei en consonancia con outras leis autonómicas aprobadas por gobernos do Partido Popular sobre a base das políticas pro vida ou antiabortistas, e teñen, solo para decirvos un pouco como facía onte Xosé Manuel con algúns outros textos, algunhas das justificacións que me chaman a atención, por exemplo, nesta, sobre a combinación así un tanto especial para min de benestar e a lógica do dereito á vida ou do dereito á vida en formación. Por un lado, esta lei a lei insírese na idea do pluralismo do benestar ou da sociedade do benestar, isto é, na idea de que o apoio ás persoas en situación de dificultade debe vir dos máis diversos actores e entidades co fin de evitar o que se podería cualificar de egocentrismo competencial. Despois continúa, cabe dicir tamén que a lei ten o valor engadido de revalorizar a maternidade ou concretamente a figura da muller xestante. As mulleres como receptáculo de potencial de vida e non como mulleres autónomas, un pouco na visión do que falaba Alba. E de facer, que isto que me chamou tamén a atención, é de facer ver o camiño da igualdade, que o camiño da igualdade non ten por que transitar con renuncias innecesarias. Entón, esta renuncia é veladamente o eufemismo sobre o dereito ao aborto, por exemplo, que a maternidade como un dereito que se solapa e se coloniza no discurso da igualdade dende o punto de vista dunha aproximación claramente feminista, que aquí non quero excluir. Entón, este, por exemplo, é un elemento importante desa mistura e reapropiación tamén do discurso do estado de benestar con un xiro ideolóxico moi claro que ilumina tamén, para rematar, a Lei 3/2011 de apoio á familia, que frente ao que sinalaba Marga antes sobre a lei que se aprobara para o Estado español, esta sí que nos resitúa un pouco na linguaxe dun concepto matizado, pero máis da visión tradicional de papéis, e de invisibilizar a homes e mulleres no marco da sociedade e da organización do espacio privado e público. Hai unha parte dedicada á conciliación, onde chama a atención claramente a eliminación de medidas que antes estaban no plan quinto moi e no plan da corresponsabilidade do período anterior político sobre a insistencia en implicar os homes e con certa obligatoriedade nas decisións dos tempos. Aquí hai como un deixar novamente a que no ámbito privado sexan os pais e as nais os que escollan eses tempos para conciliar. Entón, en ese sentido, Eva, deixame pasar aí, creemos que non é necesario buscar categorías analíticas críticas sobre estes cambios para que non cheguen demasiado tarde as transformaciones que estamos vendo sobre as propias políticas de xénero. E un elemento que deixei fora e que creo que interesa, nos centrámonos igual que a ponencia anterior nas políticas específicas de xénero, pero non cabe duda que todas as políticas sociais, e ese é outro dos pasos que queremos ver, están atravesadas necesariamente por impactos para homes e para mulleres, e a meirande parte dos recortes que se establecen en esas políticas están afectando maiormente a mulleres maiores, a mulleres novas e a mulleres con risco de exclusión social. Por lo tanto, recortes tanto no ámbito salarial no ámbito público dos traballadores e traballadoras públicas, os recortes ou a cancelación ou inhabilitación da lei de dependencia, donde 1,5 millón das potenciais persoas que teñen unha discapacidade no contexto do Estado español son mulleres e 2/3 mulleres maiores de 65 anos, todo iso ten consecuencias. As políticas públicas de recortes sociais en materia de transporte público, de cultura, é dicir, isto só é unha foto pequeniña, pero necesitamos utilizar necesariamente sempre os informes de impacto de xénero, porque as mulleres están detrás das consecuencias dos recortes das políticas sociais, non só destas. Gracias e disculpade a confianza e o exceso.